Dando veciños, volvemos con Antonio Mosquera á igrexa de San Martiño de Verducido, onde hai polémica porque a denuncia duns veciños impide que o templo dé as badaladas. Antonio, moitos non queren perder esta tradición, non? Hola de novo, compañeiros. Pois mirade, estas persoas que están aquí están a favor das badaladas, non? En total, contáronme que xa reuniron unhas 500 asinaturas de persoas que queren que haxa badaladas. Pola outra parte, hai un grupo de veciños que son os que denunciaron para que se supriman as badaladas. Contame que alrededor de 20 sinaturas. Nos contamos co testemunho destes veciños. A outra parte, as persoas que non queren que haxa as badaladas non quixeron facer declaracións. Imos intentar contar pouco a pouco, para que quede claro todo o que pasou. Javier é o presidente da Asociación de Veciños, pero tamén están todos estes veciños e veciñas que nos poden axudar. Todo isto comeza, Javier, no ano 2022, cando un veciño pon unha denuncia polo barullo que emite as badaladas da igrexa. Fixadevos na igrexa, ali no campanario, compañeiros, que hai un altofalantes ao lado da campá. Naquel momento, compañeiros, creo que había un sistema, pero que isto levaba como 30 anos, non, Javier? Sí, máis de 30 anos, posiblemente. Era un sistema de megafonía. De megafonía, que, bueno, sonaba cada hora e ás media hora. E as horas e cuarto... Sí, cada cuarto, cada 15 minutos. Sí, cada 15 minutos. Pensade un sistema de megafonía que cada as en punto, as e cuarto e as e media e as menos cuarto emitía un son, e ademais creo que había algunha sintonía que non sei se vimos antes no programa, un Negra Sombra, que sí, algo de melodía, non? Sí, Algunha en Navidades poñías algún vilancico ou, bueno, según fose o no momento do ano. Pregunta, isto funcionaba durante as 24 horas ou cortábase pola noite? No, cortábase pola noite. Vale. En principio estaba de 7 da mañán a 11 da noite e despois reduceuse de 8 a 10. Ímolo contar, é dicir, había un sistema, compañeiros, de megafonía que funcionaba desde as 7 da mañá ata as 11 da noite e é onde se xesta todo este problema. O veciño denuncia este sistema de megafonía e pide que baixen os decibeles, non? E a partir de aí é cando se cambia o sistema, non? Ou non sei se houve unha cautelar que durante un tempo se suprimiron as badaladas. Sí, houve o Ayuntamiento ordenou que se suspendesen. Durante un tempo suspendeuse todo. El non solicitaba que se reducirse, solicitaba que se quitase, exactamente. E entón os veciños, que tamén co padre, idearon un novo sistema que é o que está actualmente, compañeiros, que é o clásico, que como vedes é a campá e o martelo dando no metal da campá, ton, e o que soa. Moito menor volume do que era a megafonía. Sí. Agora como está a cousa? Xa non soa as horas e cuarto, simplemente soas en punto e as e media. É dicir, nas horas en punto, pois é a unha, ton, se son as dúas, ton, ton, se son as tres, ton, ton, e as e media, un toque, nada máis. Xa non hai melodía do Negra Sombra nin nada. Non hai nada. E creo que se reduciu tamén o abano horario, é dicir, xa non é de 7 a 11. No, de 8 a 10 da noite. De 8 a 10 da noite, vale. A cousa está así, non? É dicir, isto houve unha intención tamén por parte dos veciños ou da xente que quería as badaladas de chegar a un consenso, pero isto vai quedar así, isto está denunciado, que vai pasar agora? Agora mesmo, pois de momento está esperando que a resolución, que haxa un consenso por ambas partes, non é aínda definitiva, estamos esperando a ver se o Concello nos dá unha directriz para seguir. Esperamos que nos poñan unha normativa, se está autorizado, se non está autorizado. Nós, polo tema de manter a tradición, gustaríanos que siga igual, vale. Pero claro, está en que as autoridades decidan. Vale, vou falar rapidamente porque falei moito co presidente. A ver, veciños, todos vos queredes que isto se manteña porque é unha tradición, non? Sí, sí. Isto leva así toda a vida, o bueno, sistema bello de megafonía, non? Claro, sí. Canta xente vive cerca da igrexa? Non sei se esta muller levanta a man, vale, esa muller levanta a man. Vos vivides cerca da igrexa, levantades a man. Vostede vive aquí na botica? Aí frente. Vale. E escoítase moito? Non, pero a media xe non a escucho. Non escoita moito? A de media non. Non. E ademais, pero sobre todo que queredes manter pola tradición, entendo, polo que isto supón de tradición. Sí. Pois sí. Vale. Houbo que me dixo que, non sei que me dixo antes, que claro, que esta é a vida do rural, non? Que non sei se que no rural hai ruidos, hai barullos, non sei se me queredes dicir algo sobre iso. Querías dicirte algo? Esta hora non sube, hai non se hora.
O que? Os arruídos. Que hai ruidos? Sí. Hasta agora non houve os ruidos a máis e non protestaron de nada. Di que ata agora ninguén se queixou. Ninguén se Iso é de queixou. agora, cando isto leva moitos anos Pois sí, funcionando. señor. Pois sí, señor. E andábamos polas veigas a traballar e sentíamos o reloj e viñamos para a casa para facer a comida, ou mellor ás 12 ou a 1 ou cando sea. E viñamos para a casiña para facer a comida. E era aquela moi grande que houbera o reloj. Unha axuda porque tamén vos guiaba a vos a saber a guiábanos, hora. sí, señor. Vale, Sí, vale. señor. Unha pregunta, porque, por exemplo, agora cando hai un enterro así, iso sí que soa, non? Non sei quen... Javier, sí. Normalmente, bueno, hai unha sancristana que é a que toca a campana, pero ao mesmo tempo o aparello novo que se instalou pois leva un programa para simular esas... Vale, compañeiros que estades en plató, creo que está o Padre Patiño, Javier é o que vos escoita, os demais imos yo comentar, non sei se tendes algunha cuestión, compañeiros. Sí, estamos preparados, temos un párroco, dous abogados. Primeiro hai que saber os decibelios que ten, ¿no? Porque creo que son 35, Pero os veciños, ¿no? a maioría parece que están de acordo. Sí, pero vamos a ver, a maioría, con tal de que haya un, tampouco vas a estar jorobando a vida de eso. Es decir, a min me parece moi ben a tradición, eu son o primeiro que quise manter o toque de campana, pero o que falamos antes do crego da Toscana, que tiña 200 veces tocando ao día. Entón, hai un momento que, te estou falando do meu caso, non? É o momento que se está a campana, acabas con a cabeza, é verdad. Ora, non é sacar o toque da campana. Non nos enterros, antes se tocaba, pasaban día e noite tocando. Ora, puxeron 2 horas pola mañá e 2 horas pola tarde. Digo eu, porque non estamos vendo as imaxes que grabou este veciño, que, por certo, nos quixemos que nos contase a súa versión, quixemos poñer en contacto con eles. O que eu non entendo é, se agora mesmo se veu reducido o horario, se veu reducido o volumen, se non se podería chegar a un consenso tirando por aí, sen ter que esperar a decisión do Concello ou algunha outra estancia. A ver, en principio, a decisión o que nos ditamina a última sentencia é que o que debería de intentar chegar a un consenso por parte das dúas partes, é dicir, eles o que tratan é que entre nós nos poñamos de acordo, pero non hai esa posibilidad, non hai unha unanimidade. Entonces, agora quen tería que poñer os puntos sobre así sería o Ayuntamiento, pois dicindo, no, isto é así, desta maneira, hai que facer isto, é dicir, que haxa unha normativa que non a temos ahora mesmo, non temos ni sabemos se hai unha legalidade, se non hai legalidade, ou que pasa. Entón, o Concello, e ahora mesmo, o que pretenden é que entre nós que nos poñamos de acordo. E o que comentábamos antes, compañeros, se me permitides, que claro, que pola parte dos veciños, ante esta petición do Concello e do xulgado de que houvese un consenso, foi cando cambiaron do sistema vello da megafonía ao sistema novo, que é moito máis baixo o volume, non? Pero parece ser que os veciños, e a mí me gustaría ter tamén a outra versión para poder coñecelo tamén, parece ser, polo que me din estes veciños, que non aceptan, que simplemente queren o cese total das badaladas. O que tamén é que aquí estamos outra vez con aquel que protestaba porque o galo cantaba pola mañá. Entendes? Entonces, é moi bonito ir a vivir ao rural, é moi bonito porque eu teño calma, pero tamén tens que aceptar unha serie de normas, unha serie de tradicións, que a tradición non está sobre a Tamén pode haber xente que lle moleste máis que outra xente. Sí, Claro, sí, pero tamén seguro que... Aquí. Estou pensando xente que vai a vivir, ojalá que veña moita xente a vivir ao rural, o que ten que adaptarse Se vais vivir ao lado dunha igrexa, sabes que... Claro, é que igual que outro que gusta estar na zona turística e sabe que hai discotecas. A ver, nos encantaría, como ben di o noso compañero Antonio, escoitar outra versión. Nos temos os teléfonos abertos por se quere entrar e falar no programa. Sí que é certo que as imaxes que estábamos a ver, sí que é certo que hai certa distancia ata a igrexa. Antonio, se os parece, temos a Miguel de Xan, que é abogado experto en mediación, parece que é un traballo para ti. Sí, está escrito. Pois sí, eu creo que neste caso, se xa o propio Concello está instando a unha negociación, non viría mal que as dúas partes se pusesen de acordo, polo menos, en establecer unha figura intermediaria, se iso fose posible, para intentar chegar a un acordo. En caso de que non haya acordo,
é o que comentaba, o Concello vai a ter que dar unha resolución. Esa resolución hai que acadala para unha parte ou para outra. Pero aquí a figura do mediador, digamos, podería encaixar perfectamente para intentar achegar posturas, cando menos, non? Entre a veciñanza. Sí, o mediador é un excelente figura, ou calquer tipo de negociador neste tema de riñas veciñais, donde, como vemos, a administración nunca se molla demasiado. Entón, deixa todo a que os veciños falen entre eles e, a veces, non chegan a un acordo entre sí. Ben, pois, Antonio, pedimos que vos quededes aí, quedade atentos por si entra ou quixera entrar por teléfono a outra parte e así intentamos mediar, intentamos que se poñan en comunicación. Vale, compañeiro? Xa falamos, compañeiro, xa falamos en persoa non sei que me dicide, xa falamos en persoa cun destes veciños e declinou facer declaracións, din que non é el só, que hai varios veciños que están protestando, que están en contra destas badaladas. Claro. Precisamente por iso, mantemos teléfonos abertos por se algún deses veciños quere entrar e opinar no programa. Moitísimas grazas, Antonio. Damos as grazas a estes veciños, a estes fregueses que quixeron dar a súa versión.